A empresa Cobre San Rafael contratou no 2019 un estudo dos sedimentos e da calidade da auga do río Ulla e da ría da Arousa ao Consello Superior de Investigacións Científicas e ao Instituto de Investigacións Mariñas. Baixo o nome de Proxecto Ambarulla, o obxectivo era coñecer a situación da auga e o seu estado de contaminación. Tras 2 anos de investigacións, o proxecto arroxa as súas primeiras conclusións e sinala o embalse de Porto de Mouros. Todo el comportamiento en el cauce de abajo, es decir, de la presa de Porto de Mouros hasta aquí, es muy dependiente de lo que ocurre dentro del embalse de Porto de Mouros. El embalse de Porto de Mouros y su calidad de agua condiciona en mucho la calidad de agua del Ulla, de manera que al ser un embalse y no ser un río, digamos, libre, lo que sucede dentro del embalse, que es más propio de un lago que de un río, pues eso afecta la composición química del agua que baja. Dende o Centro de Investigacións Mariñas aconsellan controlar o auga no interior do embalse, facer un seguimento de 4 dos afluentes do Ulla e un saneamento doutro deles, o río Sar, controlar as verteduras no tramo de Padrón a Catoira e na parte interna da ría facer un seguimento das actividades marisqueiras. Pues hacer un seguimiento de la materia orgánica, que en buena parte es por toda la actividad de cultivos de mejillón, y también notamos unos niveles no muy importantes, pero sí significativos de cromo y de zinc, que habría que hacer un seguimiento de ellos. Tras o resultado deste informe, dende Cobre San Rafael anunciaron que levarán a cabo un proxecto para drenar estes ríos. Ya hemos puesto en marcha lo que es un proyecto integral de drenaje. Ya se está colocando toda una red de captación de esas aguas y se está construyendo ya una depuradora para el tratamiento por esas aguas. No proxecto tamén colaboran os parquistas de Carril. Para a agrupación é unha oportunidade para coñecer a situación do río e o que provoca as riadas. As influencias do embalse xa era unha das súas sospeitas. Moito que ver porque non é solamente que contamine el, sino que arrastra a contaminación. Hai moitos factores que influyen en esas corrientadas que non son naturales, e entonces cando a orde da naturaleza se altera, lóxicamente as consecuencias alguén as sufre, e nós estamos cansados de sufrir eso, de sufrir esas consecuencias. Por eso nós firmamos este convenio. O proxecto e as investigacións continúan en marcha. Esta mañá os investigadores estiveron collendo mostras dentro do porto de Carril.